Boa noite a todos e a todas. Damos inicio a esta sesión plenaria ordinaria que terá como primeiro punto na orde do día a aprobación dun recoñecemento extrajudicial de créditos. Sí, a aprobación das actas anteriores, perdón. Normalmente iso non debería ir despois do punto, primeiro. No, lo primeiro é unha aprobación. Bueno, procedemos, por tanto, á votación da aprobación das actas anteriores. Dase conta? Vale. Supoño que leron, e se non leron, entendemos que están de acordo. Moi ben, pois pasamos a ese primeiro punto, que a aprobación se procede da proposta ditaminada de recoñecemento extrajudicial de créditos, que se basea principalmente nun conxunto de facturas do exercicio 2024 que suman unha contía de 195.000 euros e despois tamén a nivel anecdótico hai 60 euros que se aportan dunha concesión de auga que ten o Concello de Cerceda, aquí no propio municipio, e tamén unha actualización do prezo do gasóleo para distintas traballadoras municipales, sobre todo do ámbito dos servizos sociais, da orientación laboral e operarias que, como ben se sabe, actualizouse do 0,19 ao 0,26 e, polo tanto, aplicouse esa actualización que hoxe ten como resultado que se trae aquí esa compensación por eses traballos feitos. Poden comentar o que queiran, tanto por parte do Partido Popular como do Bloque Nacionalista Galego. Boa tarde a todas e todos. Outro recoñecemento extrajudicial de créditos. O ano pasado empezamos en xuño con 985.000 euros, algo máis desa cantidade. Setembro de 2024 en torno aos 300.000 euros e empezamos en marzo de 2025 con case 200.000 euros. Isto, ustedes xa saben o que nos pensamos destas fórmulas, insistimos. Estamos ante unha práctica reiterada e irregular que vulnera os principios básicos que deben rexer na contratación pública, publicidade, concorrencia, igualdade e eficiencia. En segundo lugar, detectamos o que parece ser un fraccionamento encuberto de contratos, servicios como o suministro de gasóleo, recollida de plástico, xestión do videiro de empresas, xa comentado en anteriores plenos, incluso con cambio de empresa, desbroce en vías municipais con unha factura de 82.000 euros, 620,74, que xa excede con moito o importe de contrato menor. Volven a aparecer varias veces con un mesmo tipo de servicio repartido en distintos meses. Isto parece unha maneira de evitar a licitación pública, como marca a Lei de Contratos do Sector Público no artigo 99.2, está prohibido. En terceiro lugar, esta situación é consecuencia dunha falta absoluta de planificación e previsión orzamentaria. Gracias. Non podemos normalizar que facturas de servicios recorrentes se paguen cada ano con recoñecementos extrajudiciais. O que debería ser excepcional está a converterse nun xeito habitual de xestionar os recursos públicos. Volvemos a repetir as cantidades para poñernos todos en situación: 985.000 euros en xuño do 24, uns 300.000 en setembro do 24, estamos en case 200.000 xa en marzo. En cuarto lugar, o propio expediente recoñece que a intervención municipal emitiu un reparo suspensivo, o que evidencia que non estamos ante unha simple cuestión administrativa, senón ante unha posible irregularidade contable que incluso podería ter consecuencias no Tribunal de Contas. E, finalmente, como oposición, temos a obriga de fiscalizar, pero tamén de propoñer unha mellora na xestión. Non podemos avalar esta práctica por responsabilidade institucional, pero exiximos ao Goberno municipal que adote as medidas necesarias para que non se repita. Planificación, execución e contratación conforme á lei, non a posteriori. O señor alcalde dirá que aportaron as facturas tarde. Nós insistimos en que se hai pliegos e se hai contrato que se poden establecer indicadores de calidade. Hai outras empresas onde se aplica. Eses indicadores aplican penalizacións por demora no envío das facturas.
Pasado, por exemplo, o día 30 de cada mes, onde se fixeron os traballos, pódese aplicar unha penalización por día de retraso no envío da documentación. Se isto está claro no pliego, pódese aplicar e xa será o adxudicatario quen se preocupe de enviar as facturas puntuais. Creemos que, se aos demais lle funciona, aquí tamén podría funcionar. Evidentemente, asumimos que os traballos están realizados e que as empresas teñen que cobrar, pero seguimos vendo unha total ausencia de planificación e cumprimento da lei de contratos do sector público, polo que non podemos colaborar a que isto siga así e non podemos votar a favor da aprobación. Gracias. Ben, por parte do BNG, efectivamente, as empresas tamén deberían remitir as facturas na súa debida hora e, sobre todo, xo dixen na comisión informativa, hai unhas que son en relación aos boletíns, non sei se hai algo máis cos boletíns, que algunha figura do mes de xullo, non sei cando chegou a estas dependencias, pero factura provendo do mes de xullo. E, bueno, que nos explique esas cuestións e tamén, pois, esperemos que cada vez se veñan menos facturas este recoñecemento extrajudicial de crédito. Ben, comezando na resposta ao Partido Popular. Mire, citou precisamente un dos contratos que, ante a carga que hai de traballo, máis injustificable sería, ao mellor, someternos ao risco que vostedes pon. Por qué? Porque eu non me imagino a ninguén, por exemplo, levando un coche do municipio a Oroso ou a Melide para botar gasóleo. Ese é o punto número 1. Despois, cando di que hai unha factura de desbroce por encima dos 80.000 euros, é absolutamente normal. Pero é que o desbroce foi contratado no seu día cun contrato en aberto en 168.000 euros ano, que é un contrato que neste momento xa pasou a súa periodicidade e que se está sacando, de novo, corrixamos o secretario se non é así, neste exercicio 2025, porque vai formar parte tamén das nosas actividades complementarias en favor do desbroce, pero no seu día foi contratado en aberto, en 168.000 euros ano. Polo tal, unha factura de 80.000 euros está rondando máis ou menos a metade da cuantía que no seu día saiu a prezo, que se presentaron distintas empresas e que veu a gañar esta. Xa digo, este ano estáse sacando de novo ese contrato. Despois, evidentemente, eses traballos de licitación acarrean unha carga indiscutible na administración, aos funcionarios públicos. Polo tanto, o que hai que ser moi serios á hora de estipular cales son os contratos máis importantes á hora de sacar a contratación. Cada máis son unhas providencias que no seu día lles acheguei. Na parte das actividades si se están dando pasos importantes, no resto iránse dando pasos despois. Pero é curioso que precisamente sobre esos contratos, sobre os que vostedes en moitas ocasións fixeron fincapé, non sei cales son os que aparecen aquí facturas deles. Porque eu, sinceramente, non as vexo. Estou falando do Servizo de Ximnasio, Actividades Culturais e Deportivas no Concello de Cerceda, Servizo de Monitorado, Recepción e Socorrismo Piscina Municipal, mantemento e electricidade do Parque Acuático, servizos auxiliares no viveiro de empresas, mantemento da EDAR, recollida de residuos, pode que houbera algunha, porque algunha da empresa había, non revisei se era diso ou non, pero tamén en outras moitas actividades. Polo tanto, é difícil buscar con ese modus operandi unha solución á cuestión das extrajudiciales, pero o motivo polo que é así tampouco vou ter inconveniente en explicarlo. Despois, o resparo suspensivo que pode ter unhas consecuencias no Tribunal de Contas, claro, pero é que o Tribunal de Contas xa sempre fai unha revisión de todos os reparos con cada conta xeral que o Concello de Cerceda aproba. E son eles quen con máis potestade poden falar desa cuestión. Polo tanto, nese sentido, o de sempre. O que sempre dicen é que nós non imos aprobar nada que teña unha misión de fiscalización. Non é o caso. Plenos de extrajudiciales hainos en calquera lugar, sobre todo, porque xa digo, non é tampouco algo que este absolutamente vencellado á actividade e á función do Concello, senón tamén a actividade e a función do contratista. Despois, desde logo, nego-me en rotundo a aplicar demandas pola demora no envío de facturas e despois aclararlle. Vostede quererá decir que non ten ningunha incidencia a data na que presentan as facturas con este pleno que hoxe aquí traemos, pero entre o montante de facturas que cando menos hai varias decenas delas, tan só hai dúas que son de antes de mediados de novembro. A mediados de novembro, por exemplo, pecha a Xunta. Xa é cando pecha contas con este tipo de cuestións. Moitas destas, se chegaran en xaneiro, teríanse pagado con total normalidade.
Non é que faltara partida presupuestaria, de feito, o remanente, unha vez que teñamos o resultado, xa lle digo que vai ser positivo e cuantioso. Polo tanto, non é unha cuestión absolutamente vertebrada polo que vostede está dicindo. Tamén, cando me fala do tema das facturas, volvemos ao mismo. Cantas desas son dos famosos contratos das que temos falados? Que eu sepa, ningunha. Pode haber unha. Pero este é un modus operandi aplicable a calquera concello. De feito, aquí hai unha factura que é análoga a que teñen os outros concellos na Vía Verde. É cunha presentación que, se non me equivoco, foi do 30 de decembro. Sin procedimento, estamos todos implicados, os que estamos na Asociación de Concellos da Vía Verde. Por lo tanto, con eso, o que quero xa transmitir é que é unha cuestión integral e de aplicación máis alá do que son as nosas fronteiras. Por lo tanto, non é por falta de licitación, porque se iso tamén hai outras tres que teñen contrato, sin embargo, están aquí. É certo, xa como norma xeral, tanto en extrajudicial como sen extrajudicial, que hai moitísimos servicios que non están licitados. Polo que antes decía, porque se licita principalmente aquelas cuestións que son máis estruturales, que xa un debe hai nese sentido con respecto ao que relatei antes, deses servizos grandes que hai feito providencias para sacar adiante. Pero despois hai moitísimos servicios que non están licitados, que se pagarán en extrajudicial ou non. Imagínese canto suma todo isto que lle dixen que non está licitado, que está pendiente, todos eses servicios, millóns de euros que non van vir a pleno da extrajudicial. Polo tanto, non é algo que vai aparellado. E despois tamén incidirlle nun tema. Cando vostede mestura as extrajudiciais do 24 que as deste ano, as do 24 sumaron en total 1.225.786,48 euros. Pero hai que introducir varios matices. Este é un primeiro pleno que, para empezar, é moito antes, que non só importa o que, tamén importa o cando, que non chega aos 200.000 euros. Pode vir algunha da luz, podría chegar, pero vai ser unha moi baixa porcentaxe. Seguramente, e tempo teremos a revisalo en próximas sesións plenarias, que vai haber durante o curso, evidentemente, este sexa a maioría do montante das extrajudiciais deste ano. Estamos falando de 200.000 euros. Imagínese duplicar esta cifra que nos puxéramos en 400.000, por exemplo. Pero o ano anterior foron 1.225.786,48 euros. Cambiou a situación dos contratos estruturalmente no Concello? Houve algunha novidade? Aparentemente non. Estamos pendente desa aprobación do contrato de actividades. Pero cal foi a novidade, que foi o que eu sempre aquí insistín, e que ao final o tempo nos acaba dando a razón? Que houve interventora e houve un orzamento do ano 2024 que non o había do ano 2023, que no noso debe está, pero que é a verdadeira razón pola que esas facturas extrajudiciais viñan a pleno. E o tempo acaba demostrando, porque ademais eu nese sentido estou me poñendo entre a espada e a parede. O ano vai a continuar con total normalidade e haberá máis plenos nese sentido, porque o ano pasado se aproban nas extrajudiciais do Concello de Cerceda máis de 1.200.000 euros e este ano estou seguro que non vai vir outro expediente como este, que non chega aos 200.000 euros no que resta de curso. Cambiou a situación dos contratos? Fíxose unha modificación en función de atender a esas cuestións que o Partido Popular defende? Non. Inténtase sempre licitar porque é algo arreglado e que hai que facer por lei. Pero non houve unha modificación nese sentido. Cal foi a modificación? É o que sempre eu aquí insistín. Que hai unha interventora e hai un orzamento. E iso é, sen dúbida, o que marca a diferencia, o tempo así o demostra. Daí sempre o noso asentamento nos argumentos, porque sempre sabemos que o tempo nese sentido quita e dá razóns. E despois, con respecto ao que di o BNG, co tema dos boletins, pois sí, tardaron en presentalas. Unha vez máis, é unha cuestión que é atribuíble á empresa. Había esa factura e tamén outra, e por iso ten que ver neste momento a extrajudicial, que xa digo, a inmensa maioría de habelas presentado en xaneiro de 25, que non é o recomendable, ou de habelas presentado, en algúns casos, bastante antes, teríanse aprobado con total normalidade. Desde logo, a situación que as extrajudiciais non ten nada que ver ca do ano anterior, polo tanto, está absolutamente fora do lugar facer unha comparación. Podemos facer unha comparación a nivel de trámite, a nivel de procedimento, pero nunca a nivel do resultado, porque o resultado, nese sentido, vai ser bastante máis proporcionado este ano con respecto ao que foi o ano pasado. E xa lle digo, 1.200.000 euros é algo que non é normal aprobar en extrajudiciais, como foi o ano pasado, pero foi por unhas causas moi concretas
e foi polas causas que dende aquí se defenderon. Pero volvo a insistir, se non hai reparos en ningún concello, se está todo contratado en todos os concellos, e se non hai facturas extrajudiciais e aprobacións deste tipo nos outros concellos, eu daquela tamén convídenme a revisalo ali onde o Partido Popular goberna, ou faga moito mellor, eu desde logo non terei inconveniente en falar con ese alcalde con toda a humildade do mundo, porque eu desde logo o que sempre penso é que é moi importante aprender. E para aprender a modestia é fundamental, eu sempre a mostro, pero a modestia desde logo non me quita de esgrimir os meus argumentos. Moi ben, a verdad que temos que felicitalo porque xa empezou cas providencias, empezou a redactar os pliegos, levou uns 2 anos de insistir en cada pleno en que se vai aumentando o grado de cumprimento da lei de contratos e vemos que se está facendo. Costou conseguir as providencias, ao final facilitóunolas e vímolas. Moi ben, o agradecemento por cumplir a lei. Ben, se está contento con eso, pues evidentemente levámoslo pedindo por algo, porque é responsabilidade institucional. Que a metade da cuantía do desbroce que este en recoñecemento extrajudicial, a metade da cuantía do contrato, síguese vendo falta de previsión e de planificación. Se nos quedamos tranquilos dicindo que non houve intervención, bueno, pois vale, sempre é unha forma de botar balóns fora. Vale, sí, perfecto. Mentres vayan avanzando no grado de cumprimento da lei de contratos, por nós estaremos de acordo. Con respecto ao envío tardío das facturas, nós non falamos de demandas, falamos de indicadores de calidade que se poden incluir nos pliegos. Xa que están facendo os novos contratos, pódese probar a facer isto, ter ese indicador que asegure que o adxudicatario vai enviar a relación valorada dos traballos feitos en cada mes dentro do mes, para que non se retrase. É unha suxerencia, se non o quero facer non o fagan. É suxerencia na liña do que decíamos antes de que tamén teñamos que contribuir a propostas para mellorar esta planificación. Entonces, pois deixámoslo aí. Insistimos en que, evidentemente, que siga habendo estes importes en recoñecementos extrajudiciais, pois vese falta de planificación. Por lo tanto, nós ímonos a abster nesta aprobación. Ben, sígueme sin responder cando chegou esa factura, que é data do mes de xullo. Non sei se chegou no mes de xullo, se en agosto, se en setembro, outubro, novembro, decembro. Mire, case seguro que en decembro. Non teño problema en revisarlo, ese tipo de temas. Seguramente vostede xa comentou na Comisión Informativa e non se lle respondiu, pero eu case lle apostaría un café, dado que a miña economía é limitada, a que foi durante o mes de decembro. Miren, e despois, con respecto ás limitacións aos contratistas por presentar tarde as facturas, nós non temos contratistas tan modernos. Eu non sei de que mundo veñen vostedes, pero nós somos xente que nos desempeñamos con normalidade, somos xente a patachán, e desde logo non imos introducir ningunha medida dese tipo, eso teño clarísimo. E despois, as providencias e os pregos, oye, non nos van poñer ustedes deberes, de facer providencias e pregos, foi algo continuo. Antes de estar vostedes aquí, xa se sacaron da depuradora, xa se sacaron do servicio de axuda no fogar, xa se sacaron no lixo, xa había mundo, xa había contratos. Non vai ser polo que vostedes nos digan, é un traballo continuo, ao igual que lles teño dito moitas veces, é como se hai buratos na estrada, lóxicamente hai que irlos correxindo, é que os contratos é absolutamente igual. Despois ten que darse conta que cae nunha tremenda incoherencia, cando para rebatir fala da data, é precisamente de poñer esas limitacións para aquelas empresas que non facturen na data e ao mesmo tempo falta de planificación. Non, ou arroxo. O sea, é falta de planificación do Concello ou é unha cuestión da data, como eu decía? Porque senón estamos intentando facer unha lei dun budo na cal todos os argumentos valen para nós, pero despois quedamos nunha incoherencia permanente. É polas empresas, é pola data ou é pola falta de planificación do Concello? E despois volvo a insistir, a factura do desbroce é unha factura que foi contratada e totalmente planificada, en 168.000 euros, que é o servicio que se ven prestando. E despois tamén insistirlle noutra cuestión, tireilla na primeira intervención, a que o feito que marcou a diferencia de que non tuéramos extrajudiciales tan cuantiosas, que así vai ser durante o ano 2025, foi a falta de intervención e a falta de orzamento que houbera no ano 23 e parte do 24, e usted, desde logo, non amosou que teña ningún argumento para rebatirmo. Por iso tamén celebro
que despois de falar desta cuestión tantas veces nos plenos, ao final, o noso argumento, o noso posicionamento, acaba demostrando que é o certo, que supoño que xa a xente maioritariamente contaba con eso, pero desde logo queda moi demostrado. O que marca a diferencia é a falta que houve de intervención e de orzamento. Despois o Bloque Nacionalista Galego insistirlle. Revisarei esa factura, pero xa lle digo que case seguro foi presentada en decembro, ao unísono coas outras que son da mesma natureza e da mesma empresa. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor, 9, votos en contra, non hai, abstencións, 3. Queda en consecuencia aprobado. Pasamos agora ao primeiro punto de fiscalización e control, que é a dación de conta dos decretos de Alcaldía e Presidencia 870 a 1089/2024 e 1 a 175/2025. E antes do punto da moción, si me gustaría facer unha dación de conta ao respecto do acontecido no CPI o Cruce durante os últimos días, que ademais foi unha solicitude que así nos lo trasladou Alberti en aras a informar a corporación nunha situación que obviamente é tan extraordinaria como a que se acaba de vivir. Bueno, no que teño que decir por parte do Concello, neste caso falando como alcalde, o que celebramos nun inicio, e ademais niso si vamos a estar todos de acordo, é que non houbera danos persoais. Dos danos materiais que se produciran os xoves pola mañá da semana pasada, e evidentemente poderase discutir moito, poderase traballar moito o efecto, pero sempre van ter solución. Iso como primeiro punto. Segundo punto, insistir nunha cuestión que é fundamental e é de saber que a educación non é competencia do Concello. Nin aquí, nin en ningún outro Concello. A educación é unha competencia da Xunta de Galicia. Pese a iso, dende o minuto 1, a decisión xa a partir dun grupo de WhatsApp que se creou de afectación polo tema co propio centro, a nosa intención foi unha colaboración máxima, sobre todo porque se trata dos nosos nenos e das nosas nenas, trátase do noso colexio, eu creo que as administracións tamén estamos para iso. Tamén creo que todos podemos estar absolutamente de acordo. A raíz diso, fixos unha posta á disposición de espacios, con 4 aulas no centro cívico, espacios no auditorio, tamén o pabillón á disposición do colexio para as súas necesidades, e tamén teño que agradecer, obviamente, toda a colaboración que se fixo por parte do persoal municipal. Xefe de obras, policía local, limpadoras que fixeron tamén un traballo moi importante no fin de semana, e seguro que me esquezo de moita xente, ao igual que as rapazas máis vencelladas á educación, sexa pola propia Concellería ou sexa polo Consello Escolar. Sobre a reubicación que se produce dos rapaces, hai que decir que a Xunta de Galicia quen tome esas decisións a raíz dunha unidade técnica. Hai unha unidade técnica da Xunta de Galicia que en cada momento vai indicando que lugares son seguros e que lugares non o son. E todo se fai en base a informes técnicos. Nese sentido, nós chamábamos onte ao xefe territorial de Educación, a Indalecio Cabana, xusto ao rematar a Xunta de Goberno Municipal, e el mesmo nos transmitía que durante a tarde de onte chegaría un informe a partir do cal a directora enviaría un avalar ás nais e aos pais desa situación. Lóxicamente, un informe técnico que nós non podemos ter unha opinión mellor fundada, tanto polos nosos desconhecimentos técnicos como por non conocer en profundidade como el a situación. Aí é onde nos aclara unha cuestión que xa se nos dixera a nós na reunión de setembro, que incluso se falara desa reunión, que fóramos Cristina Capelán e eu a Coruña, a Xefatura Territorial, de que hai pendente esa reforma estrutural tan necesaria, tan fundamental, no CPI o Cruce que se leva pedindo durante moitísimos anos. Esa reforma, pois teñen o compromiso de facela, o compromiso verbal. Non digo público, hai un compromiso verbal de facela, así se nos aclaraba en setembro. Volveus a falar, incluso onte, que a nova estrutura que se está colocando xa iría
ben aparellado o que vai ser a arquitectura da futura obra. O sea, que xa vai ser nun tellado en gris, moito máis adaptado á arquitectura desa futura obra. É o que nos trasladan. Eu son un mensaxeiro. O mensaxeiro neste caso sin erixirme como tal, simplemente porque estamos na situación, neste caso, de selo. Nese sentido, pois nós sempre estaremos ao lado das demandas que haxa, porque ademais parecennos demandas lexítimas e necesarias, todo o que se falou ata o momento, e incluso podo decir, e neste sentido, se me permiten, vou deixar a un lado o meu papel de alcalde, pero sí adherirme ao que é o papel do grupo, pois estáse traballando nunha iniciativa parlamentaria para consultar ao respecto, que tamén sabemos que o Bloque Nacionalista Galego o está facendo. E sen máis, pois nada, calquera cuestión que queiran comentar, pois non teño problema tamén en dar un turno de palabra. Ben, vamos a ver, eu creo que é un caso moi grave, que efectivamente non houve desgrazas, porque non lle cadrou. Fai moito tempo, efectivamente, que esa reforma da estrutura do Concello, do colexio, perdón, se tiña que ter feita e elaborada, e nunca se fixo. E, efectivamente, non hai desgrazas porque non lle cadrou. Porque se chega a ser unha hora máis tarde, pois xa veríamos os problemas que iba a haber. Efectivamente, a competencia da Xunta de Galiza, o tema da educación, non o negamos. Entendemos, ou iso que eu como portavoz do BNG quero entender, que por parte do goberno municipal se fai a presión suficiente por parte deste Concello para que se faga ese arranxo estrutural desa obra tan necesaria. Ante esta situación, eu convido o Concello, porque, mira, eu nestes casos non me creo nadiña o que diga a Xunta de Galiza, porque xa ten pasado noutros colexios cousas parecidas. E ten ido ali algún técnico e dicir que está todo ben e despois acabar caendo outro muro. Entón, convido ao Concello de Cerceda a que contrate un persoal técnico e que faga unha revisión, polo menos para nós saber un pouco como está a cuestión. Porque realmente eu xa digo, a miña muller é profesora e eu teño visto e teño sabido de outros casos que efectivamente chega ali o técnico da Xunta e di que non pasa nada e despois sí que pasa. Entón, eu non sei se é posible a contratación de algún técnico por parte do Concello e que faga unha revisión de como está eso. Non sei se... Bueno, nós, desde o Grupo Municipal, tamén estuvemos en contacto coa Xunta, coa Delegación, coa Xefatura Territorial, coa Dirección Xeral, tamén estuvemos en reunións antes de que pasase todo isto. Afortunadamente, tamén temos que, valoramos que non houbera danos persoais, e tamén estamos nesa liña de que se resolva, de que se asegure esa estabilidade estrutural, se hai posibilidade por parte do Concello. Tamén o pedimos na territorial, totalmente de acordo en que se poñan as medidas para garantizar a estabilidade estrutural do colexio e a seguridade das nenas e nenos do Concello que van ao colexio, totalmente de acordo, e votaremos a favor de que das medidas que se propoñan para asegurar a estabilidade, tanto desde o Concello como que teña que facer a Xunta de Galicia para asegurar esa estabilidade. Vamos a ver, nós non temos que propoñer medidas porque insisto en que non é competencia do Concello de Cerceda, senón que é competencia da Xunta de Galicia. Hai un compromiso de facelo, Alberto. O compromiso haino. É certo que ten que ser rápido. É a mesma frase que dixen antes con respecto ao punto anterior. Non só importa o que, importa o cando. Porque ás veces as cousas, cando chegan, xa é tarde. Nese momento, nós sempre facemos a presión desde o punto de vista da institución que somos, pero sempre a exercemos. Respetando, obviamente, tamén o papel que teñen as AMPAs, as nais e os pais, e respetando o papel que teñen os centros, pero desde logo, cando nós temos unha reunión preguntando polo tema, evidentemente, a nosa intención é, desde logo, facer esa presión. É certo que, de momento, pois nunca se liderou esa bandeira por parte do Concello, nunca se liderou porque eu creo
que non procede que nós adiantemos a algo que por naturaleza social, e como sempre veu pasando, son tamén movimentos colectivos que deben liderar, baixo o meu punto de vista, as AMPAs, e que nese sentido terán toda a nosa colaboración e todo o noso apoio, como foi sempre, porque o compromiso do Concello de Cerceda coa educación está máis que fundamentado simplemente nos máis de 400.000 euros que van para ese eido simplemente no curso de 2024. E así seguirá sendo. Despois, o tema do informe pódese abordar. Hai que solicitar, desde logo, permiso para facelo. Permiso para facelo. E despois hai outro tema, que é un melón no sentido de que o noso informe nunca vai ser vinculante. Porque volvemos ao mesmo. Non é algo no que nós teñamos competencia. Habería que explorar a posibilidade de que se poida ter un permiso ao respecto e habería que, a partir de aí, movelo, pero sempre da man con quen ten as competencias. Nós non podemos entrar en casa allea a facer o que nos dá a gana, porque se me chega a xunta aquí a facer un informe sobre esta casa consistorial con todas as deficiencias que ten e que temos que corregir, ao día seguinte, pois, obviamente, o responsable na xunta ao cargo deso vai ter unha carta miña mostrándolle a miña desconformidade. Por lo tanto, nese sentido, é certo que todo o mundo ten que ir da man. Tamén é certo que ante unha situación de tanta urxencia como a que se acaba de vivir, tan catastrófica, afortunadamente só circunscrita ao material, nós o que tratamos de facer é un traballo dentro do institucionalismo, un traballo que se vertebrara sobre todo na colaboración, nese entendemento entre administracións, porque tampouco pensamos que nese momento houbera que aproveitar a desgracia para dedicarse a outras materias da política, se ben é certo que é evidente, e non se pode falar deste tema, sin insistir en que hai aí pendente unha reforma estrutural comprometida que nos respaldamos e apoiaremos. Eso está clarísimo. E tamén é certo, eu xe podo dicilo, porque aquí estamos nun pleno e ao final non nos vamos a equivocar, aquí vense a facer política, que o que pretendiu a Xunta de Galicia en todo momento é que haxa un ambiente de normalidade. Porque se as cousas continúan, non hai presión mediática. Se un colexio se pecha, a dimensión que adquire o feito, ao día seguinte, xa é moito maior. E iso é un factor diferencial claro. Pese a iso, podo eu dubidar se foi unha boa decisión a que nós tomamos dentro dun primeiro día en ceder os espazos. Foi unha fantástica decisión. Témolo clarísimo. Porque nós principalmente temos que poñer por encima de todo o sentido común e temos que poñer por encima de todo os nenos e as nenas. Nós nunca vamos a facer un boicó. Eu nunca vou aproveitar a institución do Concello de Cerceda para facerlle un boicó a nadie. O Concello de Cerceda está para colaborar con quen sexa, pero despois tamén defender as cousas que son certas. Esa é unha evidencia innegable, ao igual que é unha evidencia innegable que parte do caos que se xerou nos últimos días, digamos que nas últimas 48 horas, é porque hai unha merma moi grande de comunicación. Cando pasa un tema deste tipo, ten que haber alguén que se dirixa á xente e que comunique, e que ofreza garantías, porque senón, ante esa, digamos que falta de certezas, pois acaba causando dúbidas, como é normal, e cando falamos de algo tan sensible como é a seguridade dos nenos e das nenas, pois ten consecuencias sociais importantes, que as ten que ter, e que nós, nese sentido, as respaldaremos coñecedores, como antes decía, de que a educación non é a nosa competencia, pero todo o que pasa en Cerceda non será competencia, pero sempre vai ser incumbencia. Non sei se queren comentar algo. Compañeros aquí da Corporación do Partido Popular que, en todo caso, fagan presión nos seus propios compañeiros en educación para que se arranxen estas cuestións. Porque, bueno, non esquezamos que a Xunta de Galicia está gobernada polo Partido Popular. En todo caso, efectivamente, o Concello eu entendo que ten que colaborar nesta situación e en todas as situacións, entendo. Ora, tamén non está de máis, ás veces, liderar certas protestas cando as demandas así o requiren. Eu creo que o problema do colexio do Cruce de Cerceda, eu creo que vai sendo hora de que efectivamente o Concello pase a liderar esas demandas que por parte da AMPA pois
pois, ou non ter moita forza, non son suficientemente quen para organizarse e liderar esas demandas. En todo caso, efectivamente, o informe non vai ser vinculante, pero en todo caso poderemos saber nós a que nos atinximos. Efectivamente, o tema do informe explorarémolo. Despois, por suposto, convidar ao PP nese sentido. Eu creo que a educación é un tema que debería ocupar máis minutos de pleno e de debate que determinados procedementos que ao final a quen están escoitando probablemente algúns nin entendan nin queiran entender e a afectación é sin duda moi limitada, polo tanto, nese sentido, convidar a toda a colaboración que sexa posible, sobre todo porque eu sempre o vou asumir como positivo. Eu teño unha filosofía, sempre o dixen aquí, que calquera medida veña de quen veña, se suma para o Concello, para este alcalde, para este goberno, para esta corporación, suma. Iso que non lle quepa dúda a ninguén, porque o considero positivo. Se eu me poño unha medalla e o Concello vai mal, a mí non me sirve de absolutamente de nada. Se non me poño ninguna, pero o Concello vai ben, fantásticamente. Por lo tanto, a parte da educación é absolutamente fundamental. Despois, é certo, o Concello ten o seu papel institucional, nós a nivel político, pois non temos problema en facelo. Non quero tampouco pasarlle a pata por diante a nadie, nin quitar cales son as partes sociais reivindicativas que sempre tiveron as AMPAs e que teñen que seguir tendoas, e que van a ter, desde logo, o noso respaldo. Diso que non quepa ningunha dúbida. E despois, sobre o tema do informe, insisto, nós non temos ningún problema en exploralo, insistimos en que non é vinculante, pero para iso temos que ter un permiso habilitado ao efecto e facelo, desde logo, da man da Xunta de Galicia, que é quen nos tería que autorizar. Nós neso non temos ningún inconveniente ao respecto. Poden ser algúns cartos e algún tempo, pero seguro que hai outros que van moito máis tirados ás veces. Tamén yo digo. Pois nada, pasamos, polo tanto, ao apartado de mocións. Hai 3 do BNG e unha do Partido Socialista. Empezamos polo que consideren, que é indistinto. Valle dando, Catrina, que Alberto está ali un pouco ocupado. A igualdade entre mulleres e homes non só é un dereito humano fundamental e unha cuestión de xustiza, senón que é un dos piares básicos para conseguir un mundo pacífico, próspero e sostible. Conseguíronse algúns avances durante as últimas décadas, pero o mundo está lonxe de alcanzar a igualdade entre mulleres e homes para 2030, como se recolle nos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible de Nacións Unidas. Avanzar na igualdade entre mulleres e homes é fundamental para crear unha sociedade sa en todos os seus ámbitos, desde a reducción da pobreza ata a promoción da saúde, a educación, a protección e o benestar. O lema elixido por Nacións Unidas para este ano é «Para todas as mulleres e nenas, dereitos, igualdade e empoderamento», ao que nos unimos e reivindicamos. As mulleres e as nenas constitúen a metade da poboación e, polo tanto, tamén a metade do seu potencial. Pero a desigualdade por razón de xénero prevalece e estanca o progreso social. Por iso é vital que traballemos polo empoderamento das mulleres, especialmente das mozas e as nenas do noso país. Empoderamento significa xerar maior autonomía para as mulleres, recoñecer e visibilizar as súas achegas. Empoderarse implica participar plenamente en todos os sectores, o económico, o político e o social. Deste xeito, construínse países e economías máis fortes e xustas, máis estables e que contribuían a mellorar a vida de todas as persoas e este é, sen dúbida, un reto do Partido Socialista. A realidade demostra que son moitas as áreas onde a fenda de xénero, as diferenzas entre mulleres e homes, é aínda un lastre para a nosa democracia e unha manifesta injustiza para as mulleres. No ámbito do emprego, as diferenzas fóronse reducindo, pero aínda amosan un mercado laboral que penaliza as mulleres galegas nos seus salarios.
que segundo o informe de UGT Galicia sobre a fenda salarial están case un 18% por baixo dos homes. As mulleres galegas perciben un salario medio semellante ao que tiñan os homes fai 13 anos e ocupan o segundo posto de menor retribución por hora percibida de todo o Estado. Tratar a todas as mulleres e homes de forma equitativa no traballo é un dos fundamentos esenciais de igualdade de xénero e do noso obxectivo de empoderamento. Por isto, aínda que as diferenzas salariais seguen sendo moi significativas, a fenda salarial en Galicia reduciuse un 3,6 desde o ano 2018 ao 2022, entre outras cousas grazas á continua subida do salario mínimo interprofesional. Fai 6 anos, o salario mínimo interprofesional situábase en 10.302,6 euros ao ano. En 2025 alcanza xa os 16.576 euros brutos anuais. Incrementouse nun 61% desde entón. Nunca o salario mínimo interprofesional subira con esta intensidade e as maiores beneficiarias desta subida foron as mulleres, que precisamente cobran os salarios máis baixos, pois o 40,5% das mulleres asalariadas teñen ingresos menores ou iguais ao salario mínimo interprofesional fronte ao 27,9% dos homes. Para seguir pechando a fenda de xénero no mercado laboral, debemos traballar para implementar políticas que favorezcan e melloren a integración laboral das mulleres nas ocupacións, ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas, empezando pola sensibilización e a promoción na infancia e na mocidade, buscando sinerxias entre as empresas, entidades, asociacións e institucións, que sirvan para motivar as nenas e mozas para que non se pechen portas e descubran as oportunidades que estas disciplinas lles ofrecen. Que as mulleres ocupen a maior parte dos contratos a tempo parcial, o 73,58%, e temporais, o 59,44%, ou ocupen postos de menor responsabilidade, ten moito que ver coa conciliación da vida familiar e laboral, cos usos do tempo. Hai máis mulleres que homes que coidan de outras persoas a diario. As excedencias non retribuídas por coidados de familiares en Galicia medraron no ano 2023, o dobre que en España chegando a 1.607. E destas, o 81% corresponden a mulleres, máis de 1.300. Pero nos últimos 6 anos puxéronse en marcha medidas pioneiras para alcanzar a igualdade entre mulleres e homes, igualándose e ampliándose o permiso de maternidade e paternidade, de forma non transferible, promovendo a corresponsabilidade no cuidado dos fillos e fillas. Debemos impulsar unha acción política integral que permita un gran pacto galego pola corresponsabilidade nos cuidados. Este pacto é necesario para acadar obxectivos de reducción do diferencial das horas que mulleres e homes dedican ao traballo doméstico e de cuidados. A reducción da xornada laboral a 37,5 horas xa é un gran paso. Promover a igualdade entre mulleres e homes a todos os niveis significa garantir a presenza de mulleres nos espazos de poder do sector público, das grandes empresas, das sociedades cotizadas ou dos colexios profesionais. A Lei de Pariedade, sen ningunha dúbida, demostra ser a mellor ferramenta a día de hoxe para acabar co déficit democrático actual. Empoderarse é adquirir conciencia individual e colectiva, gañar confianza e autoestima, ter poder para decidir na vida cotiá. Por iso debemos traballar de maneira decidida pola coeducación, xa que os centros educativos non son neutros. A escola forma parte da contorna e reprodúcia, e é por iso que incluir os valores de igualdade, tolerancia e diálogo é altamente transformador. Para levar a cabo unha educación en igualdade, o primeiro paso é modificar aqueles contidos educativos que conteñan unha linguaxe sexista e eliminar calquera tipo de estereotipo de xénero dos mesmos, así como modificar calquera espazo da contorna educativa que non favoreza a igualdade entre homes e mulleres. Ademais, as relacións afectivas e sexuais entre a mocidade continúan a estar atravesadas en gran medida polo sexismo, e que, ao non haber educación sexual na escola, o baleiro encheo o porno máis misóxino e violento. Un obxectivo concreto é conseguir que, ao remate da ESO, as persoas mozas teñan os recursos necesarios para construírse en modelos afectivos sexuais, baseados en relacións igualitarias, no bo trato e o respeto a todas as opcións persoais. Debemos protexer as e os menores nas contornas dixitais fronte á pornografía e á incitación á prostitución.
De aí a importancia de impulsar decididamente a educación afectivo-sexual, baseada no respeto, a igualdade e a dignidade das persoas. Dende o PSDG-PSOE abogamos por unha crianza e educación baseada no respeto ao libre desenvolvemento das e dos menores, que recoñeza e analice cales son as barreiras que limitan o pleno desenvolvemento do talento femenino, traballando por erradicar actitudes sexistas desde a infancia e facilitar así a igualdade efectiva entre homes e mulleres. Para iso debemos ensinar aos nenos e nenas que as súas capacidades non están limitadas polo seu sexo, a detectar e evitar actitudes tóxicas e situacións de malos tratos para poder relacionarse de igual a igual en calquera contexto, xa sexa de amizade, de parella, de estudos ou laboral, que as mulleres non son obxecto de consumo, venda ou alugueiro. Hai máis dun ano aprobouse no Parlamento de Galicia a Lei 7/2023 do 30 de novembro para a igualdade efectiva de mulleres e homes en Galicia. Transcorrido este tempo, as e os socialistas creemos que compre facer balance da implementación desta lei co fin de poder mellorar aqueles aspectos que teñan aínda eivas e deficiencias, exixindo o cumprimento de todo aquilo que, estando contemplado na lei, non se está poñendo en práctica, converténdose, por tanto, nunha mera declaración de intencións que non contribúe de xeito real e eficaz ao camiño cara á igualdade entre mulleres e homes en Galicia. O noso compromiso coa igualdade entre mulleres e homes é firme e abarca todos os ámbitos da vida pública e privada. Só a través dunha acción política transversal e integral poderemos construir unha sociedade verdadeiramente igualitaria e xusta para todas e todos. Polo anteriormente exposto e para seguir avanzando cara á igualdade real e efectiva entre mulleres e homes, o Pleno do Concello de Cerceda comprométese a implementar políticas que favorezcan e melloran a integración laboral das mulleres nas ocupacións ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas, empezando pola sensibilización e a promoción na infancia e a mocidade, dando maior visibilidade ás figuras femininas na ciencia para contribuir a que as nosas nenas teñan modelos de referencia que fomenten a súa vocación científica. Impulsar a aprobación dun gran pacto galego polos coidados corresponsables en colaboración coa Xunta de Galicia, coas entidades sociais, co tecido sindical e coa patronal, poñendo no centro da axenda política a necesidade de transformar o modelo de coidados desde un enfoque de dereitos. Impulsar cambios culturais que permitan reformular a maneira en que entendemos a relación entre o traballo, a vida persoal e a familiar, desde a igualdade entre mulleres e homes e desde o benestar, coa mirada posta na corresponsabilidade na conciliación. Realizar campañas de sensibilización dirixidas aos homes sobre o imprescindible que é a corresponsabilidade na conciliación. Levar a cabo accións para protexer as e os menores nas contornas digitais fronte á pornografía e á incitación á prostitución, impulsando decididamente a coeducación e educación afectivo-sexual, baseada no respeto, a igualdade e a dignidade das persoas, promovendo as elaboracións de material informático actualizado en materia de sexualidade que recolla recursos dirixidos ás familias. Instar a Xunta de Galicia a implementar a Lei 7/2023 do 30 de novembro para a igualdade efectiva de mulleres e homes en Galicia. Bueno, pola nosa parte, confirmar que o compromiso coa igualdade entre mulleres e homes é firme e abarca todos os ámbitos da vida pública e privada. Estamos totalmente de acordo con iso. A partir de aí, simplemente recordar que a Xunta de Galicia tamén está facendo unha política de igualdade, aportando recursos para levála a cabo, cunha firme aposta pola corresponsabilidade, a conciliación e a sensibilización, apostando por un feminismo inclusivo, reivindicativo e dialogante, no que caben todas, pero tamén todos. Sabemos que a igualdade é un traballo conxunto e que, ademais, debe ser transversal a toda a acción política. Destínanse en 2025 máis de 28 millóns de euros á promoción da igualdade. Un dos principais eixos en torno aos que xiran estas políticas públicas é o reforzo da sensibilización e a concienciación. Está impulsando tamén unha maior educación e investigación, situando as mozas e mozos como público obxectivo das medidas.
Tamén se están reforzando as axudas a concellos para que poñan en marcha programas de igualdade e prevención de violencia de xénero, ás que se destina un 30% máis de orzamento, e, por suposto, que tamén se continúan impulsando, consolidando os CIMS en Galicia, que vai acompañado do maior investimento da historia nestes centros que atenden informan a mulleres galegas, serán un total de 5,8 millóns de euros, están permitindo reforzar os 84 centros que dan servicio a 200 concellos, investimento, pois eso, de uns 5 millóns de euros para a igualdade de personal, un 13% máis que nos últimos anos. Por lo tanto, confirmamos o noso total apoio a estas políticas, o aporte de recursos, e votaremos a favor desta moción. Ben, por parte do BNG queríamos incidir nunha cuestión que eu creo que nos últimos anos estáse a incrementar moitísimo. Os que son pais supoño que igual o saben un pouco mellor, pero vemos que o índice da iniciación na pornografía pois realmente é alarmante. É unha cuestión que ao BNG e a min personalmente nos preocupa moitísimo. Cada vez os nenos e as nenas acuden á pornografía moito antes que antes, cada vez a idades moito máis temperás. Creo que é un problema realmente moi serio, que non se está dando a razón que debería ter, a importancia que debería ter. Efectivamente, nesta moción preséntase que non hai educación sexual nos colexios, ou apenas hai. A min constame que, efectivamente, particularmente, algún profesor, profesora, individualmente, si fai algo de educación sexual, pero realmente non está contemplado así. Parécenos, xa digo, unha cuestión realmente moi grave, e que vai ter consecuencias terribles, e xa se está tendo, E un dos problemas que nos enfrentamos hoxe en día do machismo da xente nova ven derivado desa pornografía, dese acceso a pornografía tan cedo e desa maneira, ademais. Porque, ao final, os rapaces de 10, 12, 13 anos pensan que o máis normal é o que ven nesa pornografía. Entón, ou hai unha educación, e os educamos nunha relación sexual sana e normal, vamos chamar así, que cada un pode ter as súas cuestións e eu non vou entrar en nada deso. Era o que me faltaba a min, ademais. Pero sí que me parece moi grave esta cuestión. E de verdad que me parece que tanto a Xunta como o Goberno Central, deberían estudialo un pouco mellor. E de paso, pois, mira, se dentro do Concello se pode facer algún tipo, xa que dentro da Xunta de Galiza non queren facer ese tipo de educación sexual, pois se dentro do Concello se podría facer algunha acción extraescolar ou algo polo estilo, pois para intentar atinxir esta problemática. Votos a favor. Mira, Alberto, eu teño que felicitarte por esta intervención. Eu estou absolutamente de acordo. Teño comentado en moitas ocasións, eu creo que especialmente a Catrina, é algo do que falo moitas veces, é algo preocupante. Ao igual que é preocupante un uso da tecnoloxía a que se é simplemente orientado ao ámbito banal e do entretemento, o ser humano non está adaptado. Porque o ser humano, realmente a nivel neuronal, é moi semellante ao ser humano de fai 300 anos. Sin embargo, o ser humano de hoxe pode ter múltiples relacións sexuais en menos dunha hora. O ser humano de hoxe pode conversar con centos de persoas en menos dunha hora. O ser humano pode ir a calquera tipo de contido que ao mellor levaría anos plantearse facelo en menos dun minuto. E iso, lóxicamente, ten unhas consecuencias. Ten unhas consecuencias, sobre todo, cando se trata dun cerebro en formación, porque hai que entender que é o órgano máis plástico que ten o ser humano, e que, sobre todo, cando está en formación, é como un árbol. Se crece torcido, torcido queda. Por lo tanto, nós estamos absolutamente a favor, ao igual que tamén decimos que contribuye a outros temas, como son o letargo. Non só é o machismo,
O sea, non é sano as horas que pasan moitos adolescentes co móvil encerrados nunha habitación ou nun cuarto de baño ou cun ordenador portátil facendo quen sabe que, porque, lóxicamente, se fan operacións académicas ou se están redactando ou facendo calquera cuestión que sea de interés ou vendo un documental de dúas ou de animais, están facendo algo positivo, non cabe dúbida. Pero todo ese contido que non ten unha vertebración nin unha orientación dende a parte dos pais, nais, titores e mestres, lóxicamente ten moi malas consecuencias e é un tema tabú. É un tema tabú, como outros moitos, que non interesa loitar contra ele, pero que xera un gran letargo, sen dúbida algunha. Polo tanto, voulle decir algo, eu recollo o guante, e nese sentido vamos a facer algo en Cerceda, xa yo digo, en favor dunha charla que conciencia sobre esta cuestión, porque moita xente, no seu desconocimiento, e nas horas que todo o mundo pasa traballando, e que as súas ocupacións, e que as súas preocupacións, como é lóxico, probablemente non se paran a pensar nisto, ou non o suficiente. Pero cando pensamos no que pode facer un neno ou nena con 12, 13 anos, ou incluso menos, nun teléfono móvil, se cerras os ollos e reflexionas ao respecto, daste conta de cal é a situación. Ao igual que te das conta de que, de algún modo, están illados. A interlocución que antes había, esa interlocución na que calquera entendía unha andreita da aboa, ou un consello do pai, ou incluso dun veciño que é maior que ti, hoxe en día perdiuse en grandísima medida. Non compete agora, pero si é certo, por exemplo, que eu teño claro que se acabou a fiesta, cando aparece nas eleccións europeas que ninguén o conoce, por que aparece? Porque hai unha serie de xente nova que non fala co avó, nin co tío, nin co pai, nin ca nai, que non pensa na historia no que nos trouxe hasta aquí, o que lle chega a un tío nun vídeo de TikTok de 10 segundos e lle di «Voy a meter a todos os políticos en la cárcel, este é o meu». Pero coma con eso, que ao final o se acabou a fiesta, a gravedade é relativa porque o recorrido vai ser pequeno, coma con eso, con outras moitas cousas. O entendemento do mundo varía e está moi influenciado por todo eso. Por eso, eu si recollo a luva nese sentido e unha tarefa que encargamos, lóxicamente, ao Departamento de Benestar Social, estou absolutamente de acordo. E incluso eu recordo nas miñas redes sociais, no ano 2021, facer unha publicación ao respecto, que é certo que nunca despois tivo unha medida concreta, singular e sólida, sobre a materia. Tamén é certo que non se planteaba así, non era a miña pretensión facela naquele momento, pero sí creo que é unha reflexión moi interesante das consecuencias das novas tecnoloxías a nivel de control, que non é o que nos compete neste momento, pero tamén a nivel dun entretamento banal e lesivo. Banal e lesivo e, ademais, transformador do máis sagrado que temos, que é o cerebro. Unha persona poderá ter limitada a liberdade de expresión ou a liberdade de movimento, pero cando ten unha incidencia directa no cerebro, está sindo, desde logo, o máis profundo da súa existencia, e, nese sentido, nos recollemos a luva e algo faremos ao respecto. Esperemos que algo adecuado. Non sei se queren comentar algo. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor. 12. Abstencións e votos en contra non hai. En consecuencia, queda aprobado. Iballe dicir a Alberto que fose breve, pero en base á nosa longa moción, lóxicamente non lle vou dicir nada ao respecto. Pasamos ás mocións do Bloque Nacionalista Galego. Moción sobre a declaración de zonas vulnerables por nitratos. Non vou facer exposición motivos, pero eu creo que todos máis ou menos sabemos de que vai esta cuestión. Sabemos que a Xunta, pois, dunha maneira así un pouco caótica, vamos a chamar, declara certos concellos como zonas vulnerables, a máis con analíticas feitas do ano 2016 e 2019, non se sabe moi ben nin sequera onde, nin como, e, en todo caso, que tamén nos fai moita graza, é que, ao final,
os que representan a Xunta de Galicia trasladan aos alcaldes e a representantes do sector que ao final que se declare unha zona vulnerable que non vai ter repercusións nin limitacións, cando iso é totalmente falso. Entonces, puntos a acordar. Exixir a Xunta de Galicia que dé a coñecer de inmediato os datos técnicos e as analíticas que producen a declaración de zonas vulneráveis por nitratos. Requerir a Augas de Galicia os seus informes realizados para a aplicación do Decreto 47/2022. Solicitar a Xunta de Galicia unha comisión de seguimento entre a Consellería de Medio Rural e os concellos afectados para o seguimento da redacción do Plan de Acción e o seu desenvolvemento nos seguintes 4 anos. Solicitar a Xunta de Galicia que o Plan de Acción en ningún caso poida derivar responsabilidades, competencias ni ningún tipo de financiamento por parte das entidades locais, sendo asumido na súa integridade pola Xunta de Galicia. E, por último, instar a Xunta de Galicia ao establecemento de medidas de apoio económico a través das axudas da Consellería do Medio Rural para plans de mellora de explotacións agrarias que incorporen investimentos, de ser precisos, para dotar os requisitos ambientais decretados. A urxencia desta moción, votos a favor, 12, abstencións e votos en contra non hai. Poden tomar a palabra. Ben, o que se fixo hasta agora foi un proxecto de decreto que todavía non se publicou nin entrou en vigor. O prazo para facer a declaración de zonas vulnerables remata en maio deste ano, polo que estamos dentro do plazo legal previsto, 3 anos desde a publicación dos mapas de augas afectadas, e non se entenden as críticas a este respecto que se recollen na parte expositiva da moción porque precisamente se está mirando esas analíticas e ver se se poden actualizar e ver como está esa situación respecto ás que se fixeron e a partir de aí diseñar o plan de acción. A normativa establece un prazo de 2 anos a partir da declaración de zonas vulnerables, polo que se temos de prazo hasta maio, empeza a contar os 2 anos a partir de maio. Entón, insistimos nesta idea de que se está a traballar para reconfirmar, se é o caso, os resultados dos análisis da Confederación e se a analítica mellorou, presentar argumentos para evitar a declaración de zonas vulnerables. Entón, resumindo un pouquiño esta cuestión, o Real Decreto 4722, polo que se elabora o mapa de zonas vulnerables, é a responsabilidade do Goberno Central. O plan de acción ten que elaborar a Xunta e ainda non se publicou porque se está mirando de actualizar esas analíticas, polo tanto, estáse traballando na línea do que pide o BNG e considérase que os puntos 1 e 2 da proposta xa se están realizando. Respecto ao punto 3 da Comisión de Seguimento xa se fixo cos alcaldes, entón tamén de alguna forma xa se iniciou ese punto. Respecto aos puntos 4 e 5 da moción, onde se pide que os sobrecustes resultantes da aplicación do plan de acción non recaen nas administracións locais e que se piden axudas para os propietarios de instalacións que resulten afectados, estamos totalmente de acordo. Pero tamén xa se indica que hai predisposición da Xunta a elaborar plans de inversións que se concretarán cando se teña o plan de acción definido. Entón, consideramos que a día de hoxe parece que é un pouco pronto para poder falar destes puntos. Creemos que o argumento de que a Xunta espera que o tema se resolva por si só é diferente da realidade e que se está traballando para reducir a afección provocada por un Real Decreto do Goberno Central, polo que en todo caso entendemos que a moción debería ir dirixida ao Goberno Central, que é quen saca o Real Decreto. Gracias. Mire, eu entendo que o Partido Popular, para defenderse, que lle manda relatorios ás agrupacións locais sobre este asunto, pero que non lle conten milongas, que non lle conten milongas, porque non é o Goberno Central, que é unha directiva europea, a raíz da cala é un decreto do Goberno Central, é que non lle conten milongas, porque o que está pasando aquí noutros lugares de Galicia non pasa, porque ali onde ten as competencias, nos cauces, a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, fixeron os deberes, con un traballo de alegacións claro
desgranando en que lugares eses nitratos proceden da ganadería e en que lugares non, e ademais desgranando a través de cuncas hidrográficas, porque aquí estáse facendo unha tabla rasa na cal se incluyen todos os concellos. Por lo tanto, é unha directiva europea, non é algo do Goberno Central, faise en base a medicións que veñen de fai anos, que é curioso, con todo o tema dos nitratos pode cambiar, e se eu non digo verdade, vostede ten tan fácil como a preguntarlle ao alcalde de Oza-Cesuras, do Partido Popular, ao alcalde de Abegondo, do Partido Popular, ao alcalde de Tordoia, do Partido Popular, á alcaldesa de Traza, do Partido Popular, a ver que opinan. E a ver que opinan tamén da información que se nos otorgou nesa reunión, a que eu non puiden ir porque tiña un pleno da Mancomunidade, e foi Catrina en representación do Concello. Pero os puntos de medicións témolos solicitados por escrito, co cal parte da moción xa estamos cumplimentando, de momento están pendientes, tanto nós como outros concellos, tamén do Partido Popular. E xa digo, a información é moi escasa. Sí, augas arriba, duns puntos de medicións, augas arriba, nas cuncas hidrográficas que chegan a concellos, pero cun nivel de incoherencia tal que é curioso que nós, sobre todo, estamos por puntos de medicións que teñen que ver con Balsa de Cecebre. Onde hai cuncas hidrográficas que vai andar ao embalse de Cecebre no Concello de Cerceda? Meirama, Encrobas e Cerceda. Precisamente onde menos explotacións gandeiras hai, que é en Xesteda, Rodís e Queixas. Por lo tanto, é algo tremendamente estrano. Que facemos desde o Concello? Pois nun primeiro momento xa unha reunión con Unións Agrarias para que nos dera un soporte técnico ao respecto, pedir eses puntos das medicións e que non quepa dúbida que se finalmente, iso sí que hai que admitilo, isto vai para adiante, nós imos alegar. E xa estamos preparando medidas tamén con outros concellos. Por que queremos os puntos das medicións? Pois porque, sin duda alguna, vamos a facer un contraste desas medicións con respecto a como están hoxe. Eu iso teño absolutamente claro. Se eu teña que pagar eu do meu peto, vais a facer un contraste neses puntos de medicións, porque é absolutamente fundamental. Pero na Confederación Hidrográfica Miño-Sil, ali onde os cauces non son competencia da Xunta, fixeronse alegacións, desgranouse en que medida dependen da ganadería e en que medida dependen da industria, a máis tivos en conta esa realidade que é unha realidade física, é a realidade física das cuncas hidrográficas, que é moi importante sinalalo. Por lo tanto, moito pendente ten a Xunta de Galicia con respecto a este tema. E despois, o do Real Decreto, home, vamos a ver. É que eu non sei por quen toman os alcaldes que ao final van a defender estas cuestións, sexan do partido que sexan, cando mandan os relatorios. O Real Decreto adaptado a unha directiva europea. Pero aquí ninguén está criticando esa realidade, porque os nitratos entenderemos que os hai que limitar. O que estamos criticando é o criterio de como se orienta esa problemática dos nitratos. E o criterio non é adecuado, porque ademais non se está desgranando, non se está facendo pola realidade territorial física, faise tabla rasa con todos os concellos e ao final acabamos con realidades como que meten ao Concello de Oza-Cesuras, Abegondo ou Cerceda, que non son eminentemente gandeiros, e outros como a Santa Comba, Mazaricos, que non lle desexo, ou Mesía, que oxalá sigan na mesma situación, non están incluídos. E a información para convencerme a min que o gando de Cerceda emite máis nitratos é a que nos deron nesa reunión. Home, absolutamente justificada esta moción e nese sentido tamén que conto o Bloque Nacionalista Galego que o noso voto a favor. Home, volvo a instar aos nosos compañeros de mesa do Partido Popular a que se realmente queren defender os intereses de Cerceda e neste caso dos seus habitantes, nomeadamente dos gandeiros e tal, pois que fagan presión aos seus propios compañeros de partido na Xunta de Galicia, porque a verdade é que mira, a Xunta de Galicia casi sempre vai a trancas e a barrancas e justamente isto xa fai tempo que tiña que estar máis que aclarado. Entre outras cuestións, porque efectivamente se hai zonas que son vulnerables, habrá que mirar como atingir ese problema. Pero o que non se pode é que, como remata agora o prazo, pois vamos dar para adiante e vamos declarar ou non, según as analíticas ou non, e sin realizar realmente uns estudios en condicións.
Entón, eu creo que houve tempo, hai tempo e teñen medios a Xunta de Galicia para facer ben as cousas, porque se me din que o teño que facer eu, pois daquela igual non dou feito. Pero a Xunta de Galicia eu creo que dá feito estas cuestións se realmente quere. Bueno, nós xa falamos con nosos compañeiros, están, o que nos din é que están traballando en revisar as analíticas e evidentemente nós estamos a favor de defender as explotacións do Concello de Cerceda, mas que non perxudique este decreto a Cerceda. Evidentemente xa falamos con eles e tamén insistimos nisto en que nos den os datos. Que pode ser que se está tramitando dunha forma así un pouco ambigua, pois recoñecemos que todo é mellorable, como xa pasou con máis temas aquí. Insistimos nisto, defendemos a Cerceda, pero insistimos, o noso sentido do voto vai porque se está traballando nisto para poder defender as explotacións de Cerceda. Recoñecendo que seguramente se pode facer mellor. Con respecto á directiva e ao Real Decreto, pois só recordarlle que as concentracións máximas o Real Decreto rebaixas respecto á directiva, polo tanto, pois algo tamén influi. A partir de aí conseguimos mantendo que se está traballando pois para rebaixar esa declaración de zonas vulnerables e nos imos apoiar as propostas que comentou o señor alcalde no sentido de defender a Cerceda, por suposto. Perdón, un pequeno inciso, as propostas son do BNG, Bueno, supoño que se refiere ao que se viña facendo a toda agora. Miren, el voulle insistir que non lle conten milongas, porque eu non sei se te fixaches, Alberto, están revisando as analíticas. Por eso non nos mandarán os puntos de concentración. O sea, están revisando as analíticas que deron un resultado negativo. Oye, pois para isto daquela xa non facía falta tantas alforxas, que non conten milongas, que isto non hai por onde agarralo. E non é unha exposición ambigua, a do relatorio do Partido Popular. É malintencionada, porque as medicións veñen de atrás. A directiva europea existe, vostede na primeira intervención non o mencionou, Augas de Galicia procediu, como xa eu relatei, sin facer os seus deberes, con un letargo moi importante, propio da institución, tamén hai que decilo, pero sin ter en conta ese desgrane, o que antes fixen de referencia de cales son actividades ganaderas e cales non, cando hai un exceso de nitratos, e despois volvo a decir, o que estamos debatindo aquí é o criterio polo cal se incluye. É que os nitratos nos ríos habrá que reducilos ao mínimo. Iso non é o debate, que o goberno de España decide reducir os nitratos, seguro que hai moitos máis dos que teria que haber. O debate é o criterio polo cal estamos aquí incluídos, que é moi diferente. Home, eu creo que todos podemos conquerir en que os nitratos emitidos sean os mínimos posibles. Neso estaremos todos de acordo. É que en toda a actividade que se faga en favor deso vai ser positivo. Aquí o que se vai permitir, en principio, se aí fóramos incluídos, é en emitir 175 unidades de nitrato hectárea ano, cando para emitir 300, pois sería necesario para plantar millo e calquera explotación convencional ven emitindo unhas 500, pero o que estamos discutindo é o criterio polo que estamos incluídos. Quen quere nitratos no río? Se votáramos eso, votaríamos todos en contra. O problema non é ese, non é a política medioambiental. O problema é a aplicación desa política. Por lo tanto, nós, ainda que non temos atribucións no ámbito forestal, agrícola e gandeiro, pois, lóxicamente, estamos implicados na materia. Xa estamos cando facemos reduccións na aplicación do ICIO, con bonificacións do ICIO, cando colaboramos tamén nunha cuestión que temos falado aquí nalgúna ocasión, na exterminación dos xabaríns, con un criterio propio, non pagando as peaxes da Xunta para medidas que non teñen consecuencia algunha. Facémolo tamén cando dotamos ás veciñas e aos veciños do servicio de recollida do plástico agrícola, e aí seguiremos. De todos modos, hai que incidir no que decía un importante sociólogo francés, Sylvain Timsit, que falaba das 10 estrategias que se adoitan aplicar na manipulación mediática, normalmente mal atribuídas, porque se considera que son de Noam Chomsky, pero son deste Sylvain Timsit, que era menos famoso, que había unha que era crea o problema para que te abracen a solución. Todos levamos, durante máis de 2 anos,
un impás de tempo no que parece que xa non se fala das plantas de biogás. Non sei se recordades a que se iba a montar aquí na zona da antigua central térmica, porque non foi ben recibida. Non foi ben recibida. Ao mellor, crear un caos é un problema, incluso precisamente ali, en concellos, pois, onde non sexan os que teñen unha maior problemática con todo este asunto, é algo positivo, porque, lóxicamente, despois, cos nitratos, algo vai haber que facer. Veremos na segunda fase se ese proxecto é mellor acollido. De todos modos, máis alá das malas intencións, máis alá deste relato que non é ambiguo, senón que é mal intencionado absolutamente, xa sei que non por culpa súa, que é o relatorio que envían. Máis alá de todo iso, é certo que Augas de Galicia sempre procede con un letargo, só hai que verlo pos permisos. Francisco? Cando o Concello de Cerceda acomete unha obra que está en zona de afectación de Augas de Galicia, isto é para botarse a dormir. E como é con iso, con moitas outras cousas, e desde logo, cando non hai moitas ganas de traballar, que na Xunta non digo que non a haxa en moitas ocasións, pero en Augas de Galicia ás veces semella que non, acaban pasando estas cousas. Pero os alcaldes que eu conozo non tragan as milongas, nin o de Abegondo, nin o do Zacasuras, nin o do Tordoia, nin a de Trazo, todos aqueles cos que falei. E que, desde logo, xa estamos facendo tamén unha acción conxunta, sobre todo aqueles que somos menos gandeiros e que estamos un pouco no mesmo foco, non tragan con estas milongas. Deso poden estar absolutamente convencidos. Procedemos, polo tanto, á votación desta moción. Votos a favor. 10, perdón. Votos en contra, abstencións, 2. Queda, polo tanto, aprobada. Moción sobre a execución do programa do Fondo de Transición Xusta na Galiza. Vou resumir a exposición de motivos. Os obxectivos do Fondo de Transición Xusta son mitigar os efectos negativos da transición climática prestando apoio aos territorios máis perxudicados e aos traballadores afectados e promover unha transición socioeconómica equilibrada. A cantidade asignada a Galiza do fondo foi uns 111 millóns de euros, que é un 12,8% do total, que é moi por debaixo do que deberá corresponder atendendo aos criterios de distribución de emprego. E no relativo ao ámbito territorial das axudas, soliña que especial atención aos concellos de transición xusta que se establecen nos protocolos de actuación dos convenios da transición xusta de Galiza, Meirama as Pontes, nomeadamente no primeiro deles que son Carral, Cerceda, Laracha, Ordes e Tordoia. Nos orzamentos da Xunta, para o ano 2025, figuran uns 54,7 millóns de euros dos fondos de transición xusta xestionados na súa maioría pola Consellería de Industria. E nas bases das convocatorias públicas das axudas non se respecta dito principio de especial atención aos 19 concellos, nomeadamente os que dixen antes, en especial o noso. Polo tanto, os acordos a adoptar son os seguintes: demandar da Xunta de Galicia a paralización das actuacións e convocatorias de axudas con cargo aos fondos de transición xusta que non estén resoltas e con adxudicación en firme, mesmo chegando a recorrer xudicialmente as mesmas. Segundo, recorrer da Xunta de Galicia a revisión das actuacións e das bases das convocatorias de axudas con cargos aos fondos de transición xusta para focalizar ditos recursos dentro das zonas de transición xusta definidas no protocolo de actuacións de convenio de transición xusta de Meirama e as Pontes, sen exclusión algunha dos concellos incluídos no mesmo. Iniciar, previos os trámites necesarios, os procedementos legais acaídos no caso de non ter compromiso firme por parte da Xunta de atender as demandas anteriores antes do 4 de maio do ano 25, data de remate do primeiro prazo de solicitud de todas as convocatorias abertas de axudas con cargo aos fondos de transición xusta. Desta moción, votos a favor, 12, abstencións en contra non hai. Ten a palabra o Partido Popular, se quere comentar algo. Bueno, nos, tal como vemos a problemática actual, parece que procede de que o PSOE, o Bloque, que non só no Parlamento Galego, senón na Administración local, están a reclamar reiteradamente que os fondos da transición xusta que non só se circunscriban á provincia da Coruña.
e que se fagan extensivos a outros municipios da provincia de Lugo tamén afectados polos peches das centrais. Neste sentido, recordar que o responsable de deseñar o programa do Fondo de Transición Xusta de España 21-27 foi o Estado. De feito, hai que sinalar que o Acordo de España con Europa produciuse na data límite, o que impediu que as axudas que se pudesen activar ao longo do ano 2022. No Plan Territorial de Transición Xusta contempla o apartado 1.2 identificación de los territorios máis afectados, aludindo ao anexo D, que di os territorios identificados pola Comisión Europea, os máis afectados son as provincias de Asturias, León, Palencia, A Coruña, Teruel, Almería, Cádiz e Córdoba, os que se uniu á Transición Xusta de Alcudia. Segue A Coruña, en especial os seus municipios afectados polo peche das centrais de carbón, As Pontes e Meiramas sofre o impacto de 639 postos de traballo directos máis 150 do Porto de Ferrol. Polo tanto, de alguna forma, Galicia suscribiu 2 convenios en dotación económica, é dicir, o Fondo de Transición Xusta de hoxe vencidos, que se está, de alguna forma, traballando para que todos os concellos poidan recibir estes fondos. Mire, neste caso referido ao Partido Popular, a moción é do BNG, non é do PSDG. A moción é do BNG, de momento o PSDG non se pronunciou aquí no Concello da Cerceda. O criterio provincial, claro, é que é un criterio provincial, pero para as zonas afectadas polo peche das centrales. Onde cerraron as centrales térmicas? Nun concello que se chama As Pontes e nun concello que se chama Cerceda. No convenio de transición xusta das Pontes hai 14 concellos, 3 deles é certo que son de Lugo, e aquí hai 5 concellos. O que estamos defendendo é que iso vaya para os concellos metidos neses convenios, que o criterio xa foi bastante amplio, para a miña consideración. Pero, bueno, tamén é certo que os que somos sede con central térmica puntuamos máis, polo xeral. Polo tanto, nese sentido, tamén o hai que poñer en valor. Pero o criterio xa foi bastante amplio. Agora ben, como amplíen desde a Xunta, que é desde a Xunta, hasta o punto que o Concello de Ribeira, ou de Camariñas, con todo o respeto, ou do Dumbría, poidan recibir unha subvención por fondos de transición xusta, a min que me perdonen. A min que me perdonen, porque a iso non nos obliga ninguén, non nos equivoquemos. A iso non nos obliga ninguén. O Estado é quen xestiona o Fondo de Transición Xusta. Por suposto, é o que trouxe os cartos. En decembro do 22 verán un anuncio meu, xunto con outra xente do noso partido, anunciando eses 111 millóns. Pero despois ese criterio de reparto é a Xunta, e non pode ser para toda a provincia. Porque as zonas de transición xusta, todos sabemos cales son. Todos sabemos perfectamente cales son os territorios de transición xusta. Por lo tanto, o criterio provincial, que é o que se pode discutir neste caso, porque hai 3 concellos que, oye, se están en zonas de transición xusta, pois deberían estar dentro. Pero aquí o problema é que os fondos van para todos os tipos de concellos, para 93 concellos da provincia. E non, señor. O sea, que vai montar agora unha fábrica nova a Arteixo, cunha axuda de transición xusta? Estamos de broma. Iso é a Xunta tamén. Que non lles conten milongas. Despois, tamén quero dicir, sabe ben o secretario, nós vimos de firmar un decreto para delegar a defensa xurídica na Diputación, unidos tamén ao Concello das Pontes, para abrir un contencioso contra este proceso. E que imos protestar. Absolutamente. Pero vamos a ver. Estamos de broma. Xa por non falar da tardanza que teñen en sacar os fundos, xa por non falar diso. Porque aquí, polo menos en Cerceda, o goberno non faría nada, pero algo consignado ten. 15 millóns de euros para o hidróxeno verde, máis de 3 millóns de euros para outros 5 proxectos industriais que suman máis de 16 millóns de euros de inversión e 60 empregos, pero da xunta destas axudas non sabemos nada. E dá a sensación que se siguen co mesmo criterio tampouco van a saber, porque, ao final, compiten todos coas mesmas condicións, cando só deberían competir uns poucos, nin sequera deberían competir todos con distintas condicións. Fondos de transición xusta son para zonas afectadas
de transición xusta, ao igual que tamén do Estado, con fondos de transición xusta para esa recuperación, rehabilitouse o Centro Social de Xasteda, ben o sabe Silvia, e tamén hai unha obra consignada que podemos estar máis de acordo ou menos con ela, pero para o parque acuático por 1.200.000 euros e outra para o paseo fluvial por preto de 500.000 euros. Quero dicir, xa se foron dando pasos moi lentos, eu sempre o digo. Eu non sei se algún de vos estivo o día que houve a última xuntanza para falar de transición ecolóxica no viveiro de empresas. Estaba ali presente xente do goberno de España e eu fui moi claro que somos lentos. É que mentres Estados Unidos e outros lugares resolven, mentres están dando pasos de xigante en moitos lugares de Europa, que aquí estamos permanentemente regulando. Agora, o que fai a Xunta non hai, desde logo, por onde collelo. Polo tanto, nós, nese sentido, apoiamos a moción, ao igual que xa lle insisto, no feito de que non lle quepa dúda que o Concello de Cerceda, se os criterios non se modifican, ao igual que o das Pontes, imos ir a un contencioso con este tema, porque non é asumible. O sea, é unha tomadura de pelo de dimensións lexendarias. Bueno, eu creo que hai pouco que dicir. Realmente, o dos repartos de Xunta, eu non sei de onde sacan sempre esas cuestións. Debe ser para favorecer aos seus. Porque senón non entendo, realmente, non entendo. É dicir, cales son os concellos afectados por isto? Pois habrá que repartir os cartos nos concellos afectados. E xustamente nos máis afectados, pois digo eu que un pouco máis que nos menos afectados. Efectivamente, entendo que Cerceda é do máis afectado, Carral será un pouco menos, e Ribeira, efectivamente, pois bastante menos. Digo eu, non sei, pero eu creo que son cuestións de matemáticas, ás veces. E aparte que é eso, que onde van, cando pensan repartir o resto dos cartos? E a quen? Porque igual tamén consideran que igual teñen que ir parar tamén a concellos de León, ou de Zamora, ou de Asturias, eu que sei, ou Andalucía. Porque tamén pois, somos tan solidarios que tamén pois, igual van os cartos para lo. Bueno, pois nós, insisto, vamos a votar a favor da moción. É certo que aquí, ao ter unha vinculación especial que as atribucións da Xunta de Galicia, sempre hai outra soberanía a hora de obter recursos, pero é certo tamén que hai moitos concellos que, nesse sentido, si sufren un maltrato. A decir ao respecto desto que tamén estamos agora inmersos no concurso de acceso á subestación 408 megavatios, como se ten dito, pois un concurso que vai a redundar en cuestións como a formación, digamos que a sostibilidade enerxética, beneficios socioeconómicos, emprego. Veremos ao final en que vai a dar. É certo que os concursos de transición xusta son máis lentos, pero son a nivel público máis garantistas, non? No sentido de que as empresas deben vir cun compromiso social importante. Dicir tamén que estes 111 millóns da Xunta que nós demandamos e as Pontes tamén, e desde logo tamén van acabar redundando en proxectos empresariais. Nós apoiamos esta moción. O que non nos gustaría é que proxectos empresariais que veñan financiados e que pasan pola soberanía dos técnicos, tanto a nivel local como a nivel da Xunta, que para iso estudaron e para iso aprobaron unha oposición, e boa conta terán do seu posto, me imagino, que despois que sean recibidos por xente do BNG ou por xente próxima cunha pancarta, porque iso sería unha incoherencia gravísima, e o que non podemos, desde logo, é soplar e sorber ao mesmo tempo, simplemente facer un apunte nese sentido. Pero, xa digo, nós absolutamente a favor, enfocados con todos os argumentos que se esgrimen nesta moción. Votamos, polo tanto, votos a favor, 10, abstencións, 2. Queda aprobado. E pasamos xa á última moción. Teño que disculpar, compañeros do Partido Popular, pero hoxe tocou a Xunta de Galicia darlle algo de caña. Moción da plataforma Só Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación que se vai celebrar o vindeiro 6 de abril en Santiago de Compostela. Os motivos, creo que calquera persoa o sabe, a sanidade pública, por desgraza, cada vez está máis desmantelada e cada vez ten menos recursos.
Parécenos increíble, ás veces, que estas cuestións, bueno, se teñen que reivindicar. E realmente parece lamentable que teñamos que sempre andar incidindo nestas cuestións de educación e da sanidade, sobre todo. Desde a sanidade pública, pídese máis atención primaria nos centros de saúde e IPACs dotados de persoal suficiente en todas as categorías e ben equipados, máis atención hospitalaria e utilización plena dos recursos instalados nos hospitais. E tamén incrementar o orzamento sanitario público. Por todo isto, pídese apoiar as reivindicacións de plataformas ou sanidade pública e instar o Goberno municipal a difundir a través dos medios ao seu alcance a manifestación convocada, xa digo, para o 6 de abril en Santiago de Compostela ás 12, que xa tamén fago eu algo de anuncio, ás 12 na Alameda de Santiago de Compostela. Votamos a urxencia desta moción. Votos a favor. 12. Non hai abstención nin votos en contra. Bueno, nos, o primeiro, simplemente gustaríanos vemos que é unha moción instando o goberno local, as nosas rexeitanse todas, gustaríanos tamén un pouco unha aclaración do criterio que se sigue con respecto a aos argumentos expostos. Pois bueno, esta plataforma vemos que é un pouco partidista desde o noso punto de vista, pois porque no dirixe. Si compartimos o fondo de que se dote de máis medios e que se reduzan as colas, pero, bueno, con respecto aos recortes que se comentan, pois o orzamento do Sergas aumentou un 45% respecto ao 2009 que tiña o bipartito. Entonces, pois queríamos aportar ese dato para que se teña en conta que eso supón uns 668 millóns de euros desde 2009. En canto aos profesionais contratados, pois en 2008 había uns 36.200, algo máis desta cantidad, e agora hai uns 45.000. Entón, pois simplemente que estes datos que se teñan en conta. A partir de aí, pois, bueno, que eses recortes, pois, creemos que se poden comprobar nos orzamentos e que non son así, e que en Galicia conta co cribado neonatal máis completo de España, o calendario vacinal máis completo. Entón, pois, bueno, en principio, hasta aquí. Vamos a ver. Respondendo en primeiro lugar ao Partido Popular, sobre o da instancia. Iso mesmo falei hoxe con Alberti, que nós non aceptamos instancias ao goberno local, e máis, que nós o que non vamos a facer moi posiblemente coas nosas redes, coas nosas institucións oficiais, digámoslo así, instar a xente a ir a unha manifestación. Iso podémoslo facer a nivel de partido. De feito, dixenlle que o refixera, supoño que foi un despiste o que acaba de ter. Pero en todo caso, despois pode falar. En todo caso, sexamos serios. O sea, isto non é unha competencia do Concello. Instar ao Goberno Municipal a defender a través dos medios o seu alcance a manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública do día 6 de abril en Compostela e a facer un chamamento ao conxunto da veciñanza para participar nela. O sea, aquí o que estamos falando é non instarse a órganos para os cales o alcalde ou o Goberno teñen unha competencia que non ten que someter a pleno. Pero non instar a nadie como a facer un 8M ou vídeme ao auditorio que vou facer un acto. Quero dicir, seamos un pouco serios e desgranemos, porque senón eu vou ter que explicar as cousas para parvularios. E supoño que non estamos nese escenario. Despois, con respecto ao modelo, mire, a Xunta xestiona fantásticamente a sanidade, porque fai exactamente o que quere facer, que é adelgazar a pública e engordar a privada. E se tes con que, pagas e aténdeste. E se non tes con que, pois, oye, iso é o clasismo. A saúde de dúas velocidades. O que nós sempre defendemos, a educación, a sanidade, as pensións, máis alá de que poida haber plans privados, son cuestións que estruturalmente, a nivel público, teñen que estar moi ben atendidas. Eu vivo no meu entorno e vexo as listas de espera que hai e non é normal. E digo tamén, ollo cando aquí en Cerceda faltan os 3 fantásticos, fenomenales, boísimas persoas, facultativos, que temos aquí no centro médico.
Na Silva poderá falar con máis propiedade Francisco, que seguro que é certo tamén. Pero ollo aquí onde o vivo cando faltan esas tres, que a xente vai ver como está a sanidade pública en Galicia. Porque fan moitas cuestións que, honestamente, non lle corresponden en ese sentido. Hai que agradecerllo. A máis citos verbalmente a Agustín, o señor Esmorís e o señor Francisco. Fan un traballo fantástico, que compensa en boa medida a situación que ten a sanidade, pero é unha situación planificada, absolutamente planificada, porque quen entende a sanidade como negocio e quen ten ao final vínculos co negocio da sanidade privada, pois iso ao final ten unhas consecuencias. É o modelo que se defende, non é que non sepan xestionar, non é que haxa poucos recursos, non é que sexan moi austeros e moi aforradores, non. Gastarían para pasalo á privada, se fora necesario. Xa vemos ás veces, moitas veces a política da dereita con becas e con cuestións deste tipo, financiando en maior medida a privada que a pública. É unha cuestión ideolóxica. É que se ve. É como que falábamos o outro día das obras. Aquí podemos discutir de cifras, tanto ten 10 millóns de euros como 10.000 euros. A xente, ao final, as cousas como hai, ben as ve. É certo que despois, pois, seguramente, haxa outros axentes compensatorios que non se poden negar. E os resultados, cando se dan, sempre se dan por algo. Pasa no Concello de Cerceda, pasa no Goberno de España, pasa na Xunta, sin duda alguna. Cando se dan, danse por algo. Pero a sanidade pública está nunha situación cada vez peor e, ademais, o que é peor, nunha situación planificada. Por lo tanto, nós, sin duda, pois, mostramos a nosa disposición a apoiar este acordo, se ben é certo que eu, volvo a insistir, o que non imos facer é difundir como institución unha manifestación contra outra institución. Retrotraémonos un pouco ao que acontece con respecto ao colexio. Podemos facer acción de partido, pero acción de institución non. Sobre todo porque, teñen aquí tamén 2 centros médicos, e nese ámbito tamén estamos traballando. Xa que salen tantos arpullidos por instar a difundir a través pois vámoslo quitar, que non temos ningún problema, e o importante é que se aprobe a moción. Vamos a ver, claro que é partidista a sanidade pública, claro que é partidista, e é política tamén, claro, porque as asociacións, entre outras cuestións, tamén están para facer política. E xustamente as plataformas moito máis, porque normalmente están son numerosas asociacións as que a integran, entón, polo tanto, efectivamente están para facer política. E por eso se presenta aquí unha moción, como no resto dos concellos, para facer política. E neste caso, para facer unha política na defensa da sanidade pública. E home claro que é partidista. Home claro, é partidista a favor da sanidade pública. Faime graza que o compañeiro Alfonso sempre saca datos de que a Xunta incrementa sempre as axudas e incrementa os orzamentos e incrementa sempre todo, pero resulta que cada vez está peor a sanidade. E, por desgracia, non é que eu poida poñer numerosos exemplos, é que calquera de nós os podemos poñer. E esa é a desgracia, non? Eu non sei, realmente, eu non o sei se a Xunta pon máis cartos ou menos. Eu o que sei é que a sanidade cada vez está peor. Eso é o que sei. Porque, mira, sinceramente, os orzamentos da Xunta poderei nos mirar por riba, pero nin os analizo, nin me paga ninguén por analizalos. Pero, por desgraza, se vou cos meus pais ao médico, aos médicos, ou vou eu, cada vez vexo que está peor a situación. E cada vez moito máis. Entón, ou empezamos a parar esa cuestión, ou non hai volta atrás. Pero que o problema de fondo, é que o sistema non quere parar esta situación. O sistema, e aí tamén vou meter ao partido PSOE tamén no medio algo, entendes? Xustamente o que se quere é desmantelar a sanidade pública e facelo privado, e que encima a xente que se lle meta na cabeza de que que vas pagar na túa nómina da Seguridade Social, coño, se pagas un seguro privado que te sale máis barato e tal e cual, e así ainda forras uns cartos. Cando eso é totalmente mentira. Cando encima a mitad dos que estamos aquí non nos queren un seguro privado. Porque non nos queren. Encima, despois, cando hai un problema grave, daquela, dinche que non te atenden. E daquela, ao final, remitente á sanidade pública. Pois ou defendemos a sanidade pública entre todos,
ou moi mal imos. Ou moi mal imos. Porque, home, eu non sei se aquí algún compañeiro ou compañeira miña pois ten moitísimos cartos no banco. Non o sei. Espero que haxa máis de un, e de dous, e de tres. Eu non os teño. E eu, se por desgraza me ven un cancro ou outra enfermidade grave, e na miña familia, como na maioría dos que estamos aquí, teñen vido casos moi graves, pois mira, se non hai sanidade pública, pois morre como un can ou quedamos arruinados de por vida. Bueno, nos simplemente recordar que tamén estamos a favor da sanidade pública, pero utilizada con eficiencia. Nese sentido, pues esta persona que impulsa a asociación pues, ten as súas referencias e xa no goberno do bipartito fixo os seus informes donde concluía se hace necesario realizar unha reforma en profundidad que produzca unha reducción del actual número de puntos de atención al ciudadano, un menor consumo de profesionales y una mejor calidad asistencial. O promotor desta asociación, pues, cando se declarou a pandemia, chegou a decir que se estaba magnificando a afección da pandemia por intereses económicos. Por eso poñemos en duda o inicio desta proposta. Que no fondo estamos a favor da sanidade pública, sin duda alguna, pero utilizada con eficiencia. Simplemente ese apunte. Se retira o acordo da manifestación, pues votaremos a favor. Vamos a ver, a eficiencia non será... La gente va al médico por capricho. Hai tanta demanda? ¿No será que hai mucha oferta? ¿Estamos realmente tan enfermos? Isto dixo o conselleiro de Sanidade fai unhas semanas. Está grabado un vídeo. Supoño que iso é o que se chama eficiencia. Claro, pero a realidade é que é. Ademais é unha fantástica persona, no personal, que eu conozo unha fantástica persona, pero non quita que dixo eso. Entonces, que diga eso en calquera outro sitio de España, amigo Alberto teríanlle exigido a dimisión, esa é a realidade. Aquí non se fixo, bueno, pois non se fixo, pero a realidade é esa. Veremos con que perlas nos sigue deleitando. Pero esa é a realidade da eficiencia da que estamos falando, é a realidade do que ve a xente. A eficiencia que é recortes, o que pasa é que ao final son outros términos. A eficiencia queda mellor que recortes, ou que parece que hai pouca oferta porque hai moita demanda. Bien, despois tamén lle digo ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego que, home, non me diga que o Partido Socialista quere desmantelar a sanidade pública. Vostedes formaron parte dun goberno bipartito con María José Rubio, conselleira de Sanidade, de 2005 a 2009, votando a favor dos acordos. Ou desmantelamos todos ou non desmantelamos. Pero eu creo que nese sentido a posición de ambas partes é exactamente a mesma. E despois, cando lle incide a Alfonso en que saca datos porque é o relatorio do Partido. O Partido Popular en Galicia, lóxicamente, deféndese nesto. Habrá en concellos que lle pinte e noutros non, porque a xente ben ve o que hai. E nese sentido, estou lle dando hoxe moita publicidade, pero, bueno, ao final, ao estar vinculado á miña formación tamén é normal. Silva Intinsit, cando señala esas 10 estrategias de manipulación ás que antes fixen referencia, fala doutra que é a da gradualidade. Se dende 2009, coa presidencia de Feijóo, o deterioro que se viviu na sanidade en 16 anos fora nun par deles, o resultado electoral, o clamor en Galicia, o caos que se xeraría a nivel social, sería inasumible para o goberno. Que pasa? Que a gradualidade é esa que se basa na metáfora da rana fervida, que metes unha rana nunha pota ca auga templada, que está moi cómoda, pero pouco a pouco a auga vai cancendo, cada vez está máis cómoda, pero hai un momento no que xa non pode salir da pota e está fervida. Esa é a estrategia do Partido Popular aplicada con un talento, cunha finura, cun nivel de detalle a nivel Galicia que hai que reconocerlo. Porque ante a situación que hai, conseguir o que consiguen a nivel demoscópico, oye, desde ese punto de vista, chapó, que pasa? Que cando ti o sufres, e o sufre o teu entorno, como ben di Alberti, non vas sobrado
na túa conta bancaria, pois ao final, polo de relevancia nese sentido é fundamental abrir os ollos, desde logo, e comezar a facerse cargo desta situación e moverse, como non cabe duda que hai que moverse, porque, sobre todo, hai moitos profesionais sanitarios tamén que están tremendamente descontentos con esta situación a nivel público. Procedemos, polo tanto, á votación. Votos a favor. Non sei se Alberto acepta o que decía o PP. Pois, votos a favor. 12, abstencións e votos en contra non hai. Por lo tanto, pasamos a levantar a sesión. Vale, moi boas noites a todos e a todas. Si, nós tamén. Nós tamén.